Boas tardes, son Carlos e vamos a presentar o Diesel Longer. Aquí podes facer varias disciplinas, entre escribir con ordenador e desmontar o motor dun coche. Ahora mismo voy a presentar aos meus compañeros. Soraya, Sheila, Arancha, Noelia e Diego. Sempre que se entre dirección non é cousa boa, pero neste caso sí. Hola. Hola, hola. Hola, boas. Boas. Ese Carlos, o noso director. Bos días. Bos días. Podrían nos decir cantos alumnos estudian neste centro? Aproximadamente 650. E profesores? 72. As asignaturas que se dan no instituto? Uf, as asignaturas son moitas. Podes dicir o tipo de estudios que hai. Porque dependendo dos estudios que teñas, tes asignaturas moi diversas. Aquí temos, temos a ESO, os 4 grupos, de primeiro, 4 cursos, de primeiro a cuarto. Despois temos o bacharelato, temos as dúas modalidades, que é de ciencias, ciencia científico, tecnolóxico e humanidades e ciencias sociais. Temos, pois, na oferta de ciclos formativos, temos o ciclo medio de electromecánica de vehículos, temos o ciclo medio de xestión administrativa, o ciclo superior de administración e finanzas. Temos tamén en noturno, en adultos, a ESA, o ensino secundario de persoas adultas, temos a oferta modular do ciclo medio de xestión administrativa, que é polas noites tamén, e despois por día temos os PCPs de mantemento de vehículos e de servizos administrativos básicos. Esa é a oferta educativa. Pois aquí vamos a entrevistar o noso conserxe, Luís. Luís, podes nos contar un pouco a historia do centro? Sí, bueno, a historia do centro é longa porque leva funcionando 30 anos. Pero bueno, esto comenzó un 11 de noviembre de 1980 como sección del Instituto de Formación Profesional de Pontevedra, y esto era una sección delegada. Después, al año siguiente, en 81, se convirtió en un instituto de formación profesional y estuvo así hasta 1990, donde se convirtió en un IES. Con formación profesional e bachillerato. Aquí desde 84 tamén funcionou unha sección de bachillerato que era un instituto homologado que pertenecía ao Concello de Sanxenxo e do Grove, porque daquela no Grove non había instituto, e isto funcionaba como instituto de toda a comarca. Despois nos 90 tamén se construiu o Instituto do Grove, entonces xa se unificaron as enseñanzas, os do Grove foron para o Grove, e aquí quedaron os do Concello de Sanxenxo e Meaño. E estuvo bueno, funcionando así desde os 90 hasta que se creou, pues, a actual enseñanza, que é o ciclo de formación profesional e os bacharelatos, donde logo xa decreceu tamén o número de alumnos porque se crearon os IES de Baltar e de Dena. Entonces ahora mismo aquí estamos como hai uns 600 alumnos, pero chegou a... Agora imos a aula de música, donde uns alumnos vamos a tocar unha canción. Thank you.
día, pues aquí imos mostrar a nosa biblioteca. Temos moitos libros, a profesora Elisa danos películas e música. Bueno, aquí están estudando ou lixendo libros. Hola, chicos. Hola. Aquí é onde pasamos a maioria do noso tempo. Como podemos ver, os alumnos están lendo revistas en vez de estar estudiando. Bueno, temos aquí un exemplar que está dedicando a estudo da biología. Corazón, corazón. Mostrele aquí aos compañeros a nosa biblioteca personal. Que contamos con enciclopedias básicas de estudante, libros, cartulines para traballos, camisetas por si temos alguna urxencia. Estas son as nosas vistas da nosa clase. Aquí temos o taller de mecánica. Imos entrar. Bueno, claro. Como vedes, para traballar no taller temos que ter unha roupa adecuada. Aquí temos o noso profe de mecánica, chamado Brenda. Profe, como cree que se comportan estes alumnos aquí no taller? Se comportan moi ben, pero se podían comportar mellor. E que asignaturas danse aquí? Asignaturas, os módulos de sexto medio. Pois desde auxiliares, tutores, primeiro xo. Nas dous? Auxiliares, tutores, fluidos, suspensión, condición, transmisión e fregos, seguridade e confort, logo... Como vedes, temos máis coches para facer as nosas prácticas. Temos uns alumnos exemplares que nos van explicar que están facendo. Hola, no, aquí estamos lle cambiando o filtro de aire ao coche porque está sucio e temos pequenas ranuras aquí un pouco rotas e vamos yo cambiar e ademais para que... Aí trabajando, señor. Pues. Como vedes no ciclo non hai solo homens, senón tamén hai mulleres. Bueno, e aquí xa está o taller de mecánica. Espero que vos gustar. Bueno, pues esta é a aula taller de tecnoloxía, que é unha aula pues, un pouco distinta da que se imparten o resto das materias. Porque aparte de ter a zona propiamente de aula que teñen todas as clases, pues temos esta zona que é a zona do taller, na que aquí os alumnos, pues, o característico que ten é que traballan en grupos cada un nun dos bancos de traballo que hai aquí. Ahora mismo estes alumnos están traballando nun proxecto que é a construción duns de... Hola. Hola. Profe, podes ensinar algo sobre o laboratorio? Vale. Bueno, aquí danse clases e fanse prácticas. Empezamos por aquí, por esta zona, que é a zona dos minerais. Aquí hai distintas coleccións de rochas da zona, de rochas de Galicia, de rochas así en xeral, de distintos sitios e de minerais, pequenas coleccións de fósiles, están moitas delas en uso, e materiais que se usan para as prácticas de xeoloxía, de mineraloxía. Sean microscopios, lupas binoculares, e os materiais que se empregan para as prácticas. Aquí hai unhas pequenas coleccións de cousas que se atopan na natureza, máis teria aí produtos químicos para as prácticas, vídeos, DVDs, libros de texto... Vale. Este é o bloque que conmemora os 25 anos do Instituto. Venga. Esperamos que vos gustase o noso Instituto e xa sabedes onde encontramos. ¡Adiós!